Aquel verán do 36 era paseado en Palas de Rei o ilustrador Camilo Díaz Baliño, autor dos emblemáticos cartéis que empapelaron Galicia durante a campaña do Estatuto da Autonomía do 36. O seu corpo apareceu tirado nunha cuneta na madrugada do 14 de agosto na parroquia de Meixide. Foi un dos episodios máis cruéis de represión franquista en Galicia. Este 2026, en que se cumpren 90 anos daquel asasinato e do golpe fascista do 36, a ilustradora compostelá Iria Aldegunde quixo renderlle a súa homenaxe particular ao deseñar o cartel oficial das Festas do Apóstolo 2026. Iria, que tal? Moi boas. Moi ben, moitas grazas por terme aquí. Parabéns polo teu traballo, moi ben, parabéns polo teu traballo, porque a verdade é que é todo un acerto, non? Polo momento en que se produce e tamén pola escolla do autor o que homenaxeas neste cartel. Non sei se foi unha selección persoal ou unha encarga a selección de Díaz Baliño. Neste caso, dixéronme que se podía facer unha chiscadela a Díaz Baliño por ser o ano da memoria histórica. Aínda así, eu a Díaz Baliño xa o coñecía moito. Era unha figura que a min, eu xa tivera estudado, tanto a él como a Isaac Díaz Pardo, lera moito sobre ambos. Non se pode tampouco, ao final, falar eu creo, aínda que ás veces gustaríame separalos, pero coido que non se pode ao final. Falar dun e non falar do outro resultame realmente complicado. Aínda que os dous teñen estilos realmente diferentes, etapas moi diferenciadas, as súas vidas foron tráxicas nun punto, pero ao mesmo tempo son historias sí que me inspiran para poder seguir adiante, para poder facer máis arte, para poder ser máis persoa. Entón, pois iso, Díaz Baliño a min encántame todo que fixo, é unha mágoa que el non puidese ter vivido máis para poder saber máis del. Sí, porque ademais Díaz Baliño, aparte de que o coñecemos todos e todas polos cartéis do Estatuto e todo o seu traballo que ten detrás, el tamén foi ilustrador dos cartéis das festas de Santiago do Apóstol, non? De feito, o último cartel que conservamos é de apenas un mes antes de que fora asasinado, non? Efectivamente, iso, fora pintor, escenógrafo, deseñador, excepto fora, cartelista das festas do Apóstolo de Santiago durante como máis dunha década. Creo que no 31, algo así, fora Carlos Maside, que era un pouco a xeración intermedia entre Díaz Baliño e Díaz Pardo, pero case todos fora el. E eu creo que, non podo falar tanto porque, unha, non estiven, dúas, faltaríame un pouco máis de información, pero Díaz Baliño fora unha persoa profundamente católica, pero de esquerdas. Entón, perder a unha figura así, que a matasen e que asasinasen, porque foi o que foi unha perda para toda a cidade, porque el non ia ser unha persoa violenta. El foi un asasinato pois político, pero el nunca fixo nada, nunca alzou unha pedra, non fixo absolutamente nada, ningún tipo de ataque. Seguro que a estas alturas moitos e moitas xa coñecen o traballo que ti fixeches ese cartel das festas do Apóstolo, pero gustaríame que analizáramos un poquinho en detalle, non? Porque está inspirado nun dos cartéis que fixo Díaz Baliño para o referendo do 36, un cartel moi recoñecible, non? Donde aparece esa muller cunha túnica, sostendo unha pola nunha man, na outra un engranaxe, onde se pode ler Estatuto sí en grande. No cartel de Iria vemos esa mesma muller, non? Supoño, Iria, aparece na mesma postura, pero con elementos diferentes na man, non? Mesma simetría, mesmo deseño cromático, aínda que as motivacións son diferentes, non? Un pouco, como describirías este traballo e por que o taches, pois por que resolveches así? A formación triangular quixen homenaxear o carácter religioso das festas e da propia fe que dixen antes de Díaz Baliño. A min pareceme
algo importante a destacar precisamente porque moitas persoas esquecen que no ámbito galeguista do pasado, sobre todo, moitas destas persoas, incluso Castelao era moi católico, Risco. Eu creo que iso é algo que merece a pena, incluso eu como persoa atea que non ten que ver, lembrar, sabes? Porque a maior parte da xente era religiosa. Tamén estas festas son as festas do apóstolo. Entón, como o triángulo, ten que ver con Deus, en todas as pinturas da historia, pois terá a composición así. E despois, pois efectivamente, o personaxe central é unha clara chiscadela á personificación feminina ao país que era do Estatuto de Galicia, do 36. Claro. Cambia certos aspectos, facendo un pouco máis renovada, pero bueno, despois quixen de novo lembrar as palabras de Vicente Risco sobre o Estatuto de Galicia, que despois evidenciará Díaz Baliño no propio cartel que fixera o autor, con eses 4 elementos, que era o casamento do ideal coa tradición, a esperanza e a lembranza. Na tradición estaba a catedral, con un púrpura como o traxe dos cardenais e que reflicte a fe. O púrpura sendo antes, ademais, unha cor moi, bueno, e hoxe en día temos as cores xa sintéticas, pero o púrpura era unha cor moi difícil de ter, a paz e a liberdade. Despois, a verde esperanza na Nora, pero a Nora tamén quería facer esa chiscadela coa roda das fábricas que ten o estatuto. Pero a Nora, ademais, a min parece importante o feito de pasalo ben, porque é unha forma de seguir adiante. Non podes loitar sempre, necesitas ás veces ter algo de alegría para seguir adiante. É absolutamente vital para seguir unha loita e seguir tendo esa esperanza. E despois, ademais de ser un dos elementos icónicos das festas, sempre está tan alta ou un pouco máis que a propia catedral. E despois, por último, a lembranza, que era estaba na figura inspirada polo traballo de Díaz Baliño. Cal foi o máis complicado a hora de executar este traballo, Iria, para ti? A presión de que lle gustase a xente, porque ademais, por certo, tamén cambiara o pequeno ramiño de oliva pola estreliña de 8 puntas que a estrela de Santiago, a que guiou ata a tumba do apóstolo, que, por certo, tamén se pode ver na escultura dos cabalos en Praterías. Sí. Entón, pois, bueno, quería meter todos estes elementos composteláns que, ademais, non vin presentes noutros cartéis, e dixen, quero facer o cartel máis compostelán da historia, a ver se podo metelo todo. Sí. Entón, quería facer algo que realmente tivese todo o espírito da cidade, porque é unha cidade fermosísima. Claro. E quería que lle gustase a todo o mundo. Sí, é político, pero toda arte política. Se mataron a Díaz Baliño sendo unha persoa que sí que era político, pero que non mataba ningunha mosca, pois iso non é nin culpa del, nin culpa miña. 100 anos despois, que pegada deixan autores como Díaz Baliño, como Castelao, como o propio Díaz Pardo na obra dunha diseñadora tan nova como a ti e como as persoas da túa xeración, Iria? Que representa Díaz Baliño para vos? A ver, eu creo que só podo falar por min. Non quero ser a voz de toda unha xeración. Non me sinto capaz de ser representativa de todos. Sí, pero para ti? Eu, falando por min, síntome honrada de ter unhas figuras tan grandes, tan boas, que puideron ser tan plurais, tan cultas, tan... que abarcaron tantos ámbitos, porque claro, por exemplo, eu cheguei a eles de adulta, pese a que os coñecía de nena. Eu non cheguei a coñecer a Díaz Pardo, chegou a coñecer o meu irmán, por exemplo, pero a Castelao cheguei de adulta tamén coñecendo a de neno, pero son, eu creo que artistas que necesitas madurar para saber. Madurar non tes que ser neno ou adulto, simplemente necesitas ser inteligente, ser
estar aberto a aprender, porque aprender temos que ter en conta que ven do francés recoller. Entón, se non es quen de recoller as sementes do coñecemento, non es quen de recoller todo aquilo que nos deixaron todos estes artistas do pasado. Sí. Non é a primeira vez que Iria Aldegunde se embarca nun traballo que ten que ver coa memoria. Ti retrataches as mulleres das encrobas, tamén és autora dun cómic baseado nas memorias do neno labrego de Neira Vilas, autor homenaxeado na que ven nas letras galegas. Supoño que, primeiro de nada, feliz coa escolla de Neira Vilas, claro. Saltarías de alegría, non? Sí. Ademais é iso. As memorias non foron o primeiro, non foi o primeiro libro que lin del. Antes lera O cabaliño de Buxo e máis o Espantallo amigo, e realmente foi o terceiro, as memorias que lin del. E aínda que me gustaran moito os outros dous, Memorias cambiará algo en min, porque eu por esa época era unha nena moi solitaria. Eu coñecía a aldea, coñecía no sentido de que, pois iso, participara na matanza, estas cousas. Xa máis adiante, cando me permitiron, pois tamén me gusta facer apicultura, porque de pequena pois non me deixaban, pois si por seguridade, non pasaba claro. algo. Sí, claro. Esas cousas. Outros nenos da miña clase pois non tiñan nin idea. Era esa xeración, eu creo que de transición aínda, non? Hoxe en día moitos nenos xa non teñen ese toque. E eu xa o dixen moitas veces, pero descríbome como un produto híbrido dunha familia paterna realmente de aldea, no que o meu avó lembra dormir no Anllar, sendo un de, non estou segura, pero creo que de 7 irmáns, sendo el o oitavo, e a miña nai vendo dunha familia de cidade. Tamén, sendo o meu avó materno, o motivo polo cal cheguei a coñecer a Neira Vilas, ainda que tamén viñera ao meu colexio, así que tería coñecido de todos os xeitos. Pero non debe ser nada doado tamén resolver este traballo do autor de Grés, non? Eu estiven por Grés, saqueille todas as fotografías, estive na Fundación Neira Vilas ao principio de todo, fun pola casa do patrón, paseime, eu creo que Galicia adiante como se fose Fontán, sabes? Ainda que en vez de mula ou burro, non sei, que levaba pois en coche e bus. Entón, pois, é diferente. Pero sí, aprendín a falar con vellos como se fose unha muller de 120 anos. Neira Vilas, Díaz Baliño, por que é importante facer memoria tamén desde a banda deseñada, Iria? E desde o debuxo, desde a ilustración? É unha forma tamén de conectar o mellor co público máis novo, coa mocidade? É diferente, cada media é diferente. A ver, a min sempre me gustou a banda deseñada, pero tamén me gustou o cine, gustoume vamos a dicir, a literatura, non? A música. Cada medio ten unha forma de expresarse diferente, non mellor, non peor. A min pareceme que a memoria é necesario para que non se cometan outros erros ou simplemente para aprender do pasado, para disfrutar dunha historia. A mí non me gusta a frase de que a historia se repite, simplemente rima. Entón, pareceme que está ben saber o que pasou para que, pois, os nenos non se metan en, vamos a dicir, simplemente líos dos que despois todos non poidamos escapar de novo. Pois nada, os que pasen polas festas do Apóstolo que saiban que o cartel o fixo Iria Aldegunde, que foi a ilustradora escollida para deseñar o cartel das festas máis importantes de Compostela. Non sei en que estás traballando agora, Iria, se pode saber. Se tes algún proxecto á vista. Teño proxectos, pero como... Ainda verdes. Sí, pero
como, por se acaso, non me gusta meterme en líos, xa, por exemplo, cando estaba facendo memorias, preguntaba na propia Fundación Neira Vilas, e non lles estaba dicindo que estaba facendo a adaptación de memorias, como non sei se podo dicilo ou non, prefiro non dicilo, eu prefiro ser discreta antes que meter a pata. De acordo. Pois, Iria, moitas grazas por pasarte pola ferida aberta no 36 e parabéns polo teu traballo, un bico. Nada, graciñas a vos. Graciñas. Grazas, Iria. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.